Pois pues estamos aquí, amigos, desexando empezar o programa de hoxe. E digo, sigues aquí? Bueno, sigo, eu por min sigo hasta que vos queirades, porque, bueno, tratadesme tan ben... No, que tratamos tenga... ben a todos os invitados, bueno, a todos. Pero que imagínate que queden todos aquí. Hombre, pois habería que montar unha urbanización de arredor de aquí do Iván as tardes para que quedemos todos. Pero, mira, vouche dicir unha cousa. A ver, dime. Que che parece si lle pedimos a opinión aos nosos espectadores e espectadoras para que sexan eles os que decidan si quedo, si non quedo, si fago máis sección, si teño que facer entrevistas, se teño que quedar a cantar, se saio, como suele decir, en pelotas que armar nos bolsillos, eu que sei, que sexan os espectadores e espectadoras do Vivan as Tardes... Que chamen. Sí. Para saber si queren que quedes ou non quedes. Eso mismo. Ai, a mí eso pareceme fantástico. Sí, sí, que facemos despois un consenso entre todos. Claro. E decidimos si te quedas ou non. Bueno, consenso, consenso, sí. Os espectadores terán a súa voz e o seu voto. Pero claro, que sepan que aquí non se fai nada sin que o diga a señorita Pili Pampín, que é a que corta o bacallau, eh? Eu corto bacallau porque teño que seguir co programa. Ah, claro, ti claro. Pensabas que eu iba estar toda a tarde de charla aquí contigo. Por mí, claro. Tengo máis invitados, sí, sí, que atender, ¿me entendes? Sí, sí, vale, pues mira, facemos unha cousa. Eu deixo che sitio, vai pero... tomar un cafeíño, claro. Apetece-che. Eu vou preparando xa as miñas cousas esas. Non toques a nada. Nada, nada. Nin revolvas nada. O que me deixen. Bueno, vale, aviso. Veña, pues deixo-te. Vai hasta tranquilo, ahora. Vai tranquilo. Pois eu estou moi feliz de falar hoxe cunha das voces máis impresionantes da nosa música galega. Imos coñecer a súa nai tamén, que non queda atrás. Recibimos a Uxía Xenlle esta tarde aquí. No Vivan as Tardes. Como estás, guapísima? Hola, moi boa bien. Tarde. Feliz. E ben vida, Uxía. Que tal, corazón? Todo ben? Todo ben. Sí, sentate máis, eres tan amable. Vamos falar un pouquinho, non, Uxía? Claro, mira, claro, aí sabimos. Todo empezou nun festival, no de Bergantiños. Sí, todo o profesional. O profesional, porque, claro, está. Sí, o de antes, sí, sí, era moita, moita afección e cantar onde podía, onde había un oquiño, pues, no instituto, no cole. Pero despois, en Bergantiños, cando xa estaba estudando filoloxía románica en Santiago, a música sempre foi máis poderosa que os estudos. Entón, presentei-me ao Festival de Bergantiños en Carballo, non agardaba a gañar o primeiro premio e aí comezou a aventura. Que interpretaches? Acordaste, Uxía? Sí, perfectamente, sí, como se fose hoxe. Ademais, eu creo que nunca se olvidará iso na vida, verdad? Nunca, porque foi un momento no que eu decidín dar o paso a profesionalización, ¿no? Que decidir que ese era, ia ser o meu oficio. Entón, cantei. Se eu souber que era unha música de Antonio Paz de Valverde, que era o director da Coral do Porriño, sí, preciosísima música, e logo un tema meu que se chamaba Na noite espero, que gravei no primeiro disco tamén, que era un tema moi intimista, en fin, esas cousas que se cantaban coa guitarra. Claro, claro, claro. Mira, que sentiches o verte proclamada gañadora dese festival de Bergantiños? Non sei, como non agardaba, porque o resto dos grupos eran todos con batería, baixo, guitarras, e eu ia soiña coa miña guitarra, e pensei, se eu superei isto aquí con toda a timidez que eu tiña daquela, pois por que non podo continuar? E aparte gañei 100.000 pesetas daquela, madre mía, que eran moitos cartos. Moitos cartos, caramba, si eran moitos cartos. Tiña 23 aniños, así que toda unha vida por diante. Iso deu unha oportunidade de gravar o primeiro disco, de ir a tele, que nacía daquela a TVG. Así que a partir de aquí foi todo un camiño, non digo de rosas sempre, que nunca o é, pero comecei con Bopé, digamos, non me podo queixar. Iso é maravilloso. Mira, sí, aquí tes unha voz prodixiosa. Eres autodidata ti ou fuches a clases de canto, Uxía? Eu son un pouco rebelde para esas cousas. Comecei indo, sempre tive formación vocal, ocasionalmente. Sí. Pero, digamos, comecei no conservatorio, porque meu pai era músico e quería que todas estudiáramos solfexo, en fin, ter as bases, non? Armonía. Entón, comecei, pero despois fun facendo as miñas cancións coa miña guitarra, e iso, bueno, me gratificaba máis que ir ao conservatorio e aprender, en fin, todo iso. Ainda así, considero que é moi importante. Eu animo a todo mundo a que estude moito, porque iso dá unha base moi importante para Mira, seguir. Importa tanto a voz como a sensibilidade a hora de cantar, Uxía?
Eu son máis partidaria da interpretación, non? A voz está moi ben, pero non me gusta moito o circo vocal, gustame máis interpretar. cada canción ten unha letra que require ten unha interpretación diferente, ás veces é máis intimista, outras veces máis alegre, máis extrovertida, entón creo que todos eses matices debe telos unha voz, non? A mí encántame cantar, creo que é o oficio máis fermoso do mundo, porque transmite esas emocións, non? Que consideraste máis músico, máis cantante ou máis investigadora? É unha mestura porque de todo. Porque eu creo que agora ti estás nese proceso de que as tres cousas che van genial, non? Sí, gústame moito. Contame ese. Por que se che dou por investigar tanto a ti, Uxía? Porque me gusta moito experimentar tamén cousas novas, mesturar os nosos ritmos con outros ritmos africanos ou brasileiros ou portugueses, non? Mesturar un alalá con fado, con amorna ou con samba, non? Teño a sorte, ademais, de ter un guitarrista brasileiro, brasilego, máis ben, que me leva moito por eses camiños tamén. E é moi interesante. Tamén me gusta moito producir outros grupos, non? Pues, no, iba a te preguntar que era o que máis te gustaba. A ver, cantar é o que me leva a vida e o que realmente a miña paixón. Pero agora creo que producir tamén, non? E producir tamén me gusta moito. Eu sempre tive vocación de cazatalentos, non? Dicía meu pai que era moi cazatalentos, non? E cando viron que xa non había máis remedio, que o camiño da música era máis forte que todo, pues nada, logo non só me dediquei a explorar o a miña voz, senón as voces de outros e de outras, non? A facer proxectos con María Fumasa a través do meu afillado Rui, As Malvela, en fin, un montón de outros proxectos que naceron tamén do meu propio entorno familiar ou veciñal, non? Porque ti inspiraste neso, mellor, a hora de compoñer, non? Moito, sí, nas mulleres, non? Como seres valentes que somos. E reivindicas moito a figura da muller. Sí, a mí iso pareceme fantástico. A muller como depositaria tamén da nosa música tradicional, porque todas esas mulleres que guardaron na memoria ese tesouro e ese patrimonio da nosa música, non? E en Malvela estaban todas elas, que eran as minhas veciñas, a miña familia. E todas elas sabían esas cancións, romances de reis. Fun aprendendo delas, en realidad. Fun ensinarlles algo e resulta que aprendí máis eu. Totalmente, non? Vostede está escoitando esta maravillosa filla, pero saben que detrás dunha maravillosa filla sempre hai unha gran nai. Vámonos a recibir tamén esta tarde aquí, no Viva das Tardes. Vamos a recibir a Fita. Déxate estar, Lucía, xe está la mamá. Pero menuda nai tes. Mira que guapa. É unha rapaciña. Que guapa, totalmente. Como estás, Fita? Ben vida. Muy ben, ben hallada. Como estás, cariño? Xe está la mamá. Home, tan... Mira, Fita é unha das compoñentes de Malvela. Sí. Como naceu o grupo? Fita. Pois a través de un cursiño que nos lle pedimos, eu daquela era presidenta de, a vicepresidenta de Mulleres Rurais. Rurais, sí. E entón, pois, dixemos, por que non podemos saber se Uxía nos pudera dar un cursiño e facer así, bueno, pois, un poquinho de canto e tal, que a mí me gustaba moito. E, efectivamente, a partir de aí, o que pasa que, claro, xa sabemos con Uxía... O sea, con Uxía tuvo todo que ver. De repente, levamos o curso feito e tal, e dixo, no, isto ten que facerse algo máis. Hai que pensar xa en gravar un disco, xo, pero bueno, así... Bueno, o xe, a ti quedaxe asombrada, non? É un pouco lianta. Porque, ao fin e ao cabo, todas eran amas de casa, tía xuntaxe ali pa cantar, pero quedaxe tía abrallada do que estaba escoitando, non? Descubrín aí unha materia prima. Prima, claro. Interesante, e ademais, unha vitalidade, unha enerxía que todas... tiñan e que estaba limitada un pouco ao ámbito doméstico. Entón, por que non... Entón, empezaste a funcionar e isto hai que... Facer un repertorio moi alegre, como elas son, xuntar músicos que as acompañasen tamén, a mi irmá pequena que é gaiteira, e logo se foron unindo un montón de músicos, daquela Juan Eiras, despois outro acordeonista, Gustavo e recentemente Santi Cribeiros, xa que o Grupo Malvela ten unha trayectoria envexable. Entón, os maridos quedaban na casa e elas a pasalo ben. Por aí de festa. Bueno, desencantado deixábamos os virtuosos. Ah, bueno, malos.
¿Qué te parece esa revolución tan rápida que tuviste, Fita? Pues un poco sorprendente, porque no contábamos así de repente con tanta... Bueno, de gran con tanto éxito. Claro. Porque fue llegar a besar un santo, como sí, que sí, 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 sí. La verdad que fue así, así de repente, ¿no? No creíamos así muy y tal, pero bueno, al primero concierto dice, va, esto va ahí. Esto pita. Entonces ahí ya nos embarcamos y dice, bueno, xa, pues ala. ¿Qué es lo que más te gusta a ti, Fita, de estar en Malvela? Pues eso bien que pasamos. Eso pasamos lo fenomenal, tanto en los ensayos, realmente lo que más nos gusta son los directos. Anda. Sí, sí, sí. Por cierto, ¿qué significa Malvela? Uxía. Es una flor silvestre, sí. Preciosa, así, color violeta, que representa muy bien a mujer, que servía para calmar las dores de menstruación. Sí, sí, así sí. Que nos parece muy, muy adecuada. Sí. Y ellas, además, cultivan, ¿no? Porque es una flor silvestre, sí, sí, pero ellas cultivan. Sí. Mire, Fita, ¿qué consejos le da a usted de Uxía? Que llevo a dar eu. Claro. ¿O un sí a que llegará a usted cuando vaya a esas actuaciones maravillosas? Pues, bueno, nos anima siempre, la verdad que siempre que podemos contar con ella, o que pasa que es muy difícil poder contar con ella, porque está porque siempre ¿Porque quién está más orgullosa de quién? ¿A Naida filla o a filla de Anay? A ver. Bueno, creo que Edu de miña Naida. ¡Ay, sí! A Naida filla. Bueno, en realidad, quien está trabajando en el día a día es a mi irmá, Ana, que a que ensaya con ella, o sea, que está todos sus viernes, y a que realmente fai que eso sí. Funcione. Hubo de cando en vez, cando puedo, también me uno con ellas, a ellas en los concertos, sí. Pero son, sí. Ay, que yo paso genial, porque son muy tremendas. Son tremendas, sí, ¿no? Cuando viajan, fan todo tipo de travesuras, como si llevaras un autobús de adolescentes. Pues, total, sí. O sea que pasan igual, pipa. Igual, pipa. Igual. Mira, ¿sabes igual. Que este programa tiene cosas tan maravillosas, que hoy sí tenemos un regalillo para ti, a ver qué te parece. Anda, qué bien. Mandarvos un bico muy fuerte y a ver si Fita lle da a receta de las flores que fai en Entroido. Que son unha exquisitez y que teñen moito de música y de un montón de cousas que teñen esa familia, que son todas unha familia de artistas. Un bico para Fita y para Uxía, que Guadi Galeguas quere un montón. ¡Mua! ¡Anda! No me digas, Fita, que fa rosquillas de carnaval. De... Ay, igual. Flores. Flores. As flores. Ay, qué ricas que están, por favor. No trouxeches nada hoxe, ¿no? No, no, porque se acabó. Caches. Ay, que facer así la que no sea entroido. Non lle fixetes a Guadi este ano, ¿eh? No. Ay, no. Este ano foi así un pouco máis restringido. Tiña moitas ocupacións. Anda, pero aí non acaban as sorpresas. Pero bueno, sí. Ah, no? Bueno, no, agora non acaban. Como unha irmã para nós. Sí. Realmente. Sí. Na música galega hai moita xente que quero moitísimo. Moitísimo. Guadi, pues eu creo que hai outra persoa a que tamén te quero un montón. A ver, quen é? A ver. Hola, Fita. Hola, Uxi. Que tal? Aquí está Timollano, unha veciña porriñesa encantada de roubarvos un cachiño desta tarde. Que ben estades aí, verdade? Falando, conversando. E precisamente de conversa e de fala non sabemos moito, Uxi, porque eu creo que neste punto deberías contarle a todos os espectadores da Televisión de Galicia de Viven as Tardes esa homenaxe que lle facíamos nos a conversa, a parola e a fala que eran os nosos almorzos. Fita, estás convidada, pero iso sí, tens que traer unha das túas deliciosas sobremesas que uso compensalo, xa me poño nerviosa. Un bico enorme as dúas, sodes grandes. ¡Mua! Conta con elas. O sea, que aparte de Naya Filla, compartides amigos. Claro, claro. Esas sobremesas. Ah, sobremesas. Deben ser. Os almorzos da mañán, que están moi bons, ¿verdad? Sí, porque nos reuníamos ali para esos almorzos e de cando empezou levaba as delicias culinarias da miña nai. E con Tati, bueno, a verdade que conversábamos moitísimo. Eu recomendo a todo mundo que se xunten as amigas para falar, para despotricar, para facer... O que queiran. Claro, claro. Que sempre se pasa... Que importante, non? E logo, Tati ten unha cousa que cando ve un doce que lle gusta moito, arrepíase e... Arrepía, pero non é unha broma. Arrepía. Entón, eu digo, iso xa non é que te arrepía unha música, e te arrepía un doce de... unha tarta de doce de leite. Ah, sí, no. Sí. Ou as flores de Fita. Flores. Ou os melindres. Ou os melindres, que tamén están buenísimos. Tamén están buenos. Mira, Fita, a canción preferida da túa de... das Malvela é o Piripipi? Bueno, o
pirim pim pim, pues sí, porque tengo mucho éxito, pero es que son tantas que no sé qué le puedo decir. Porque... A ver, bueno, do primeiro disco temos moitas moi bonitas tamén. Mira, non me podedes improvisar un cachiño así as dúas? Bueno. Mira, teño aquí os micros. Pois unha do primeiro disco, entón. Ah, que queridade. Ai, moitísimas gracias. Sí. Ai, non teño que rogar nada. Que invitadas teño, por favor. Verdade, que para nos cantar é como respirar, non hai problema. Está a ver, si queres unirte, que seguro que a sabes. Sí, este é un tema tradicional do norte de Portugal, que nos gusta moito cantar. Entón, chamase Sete Saias. Sete Saias. Sete Saias. O rosa redonda saia, o rosa redonda ven, o rosa redonda saia, o llarro da que la ten, o llarro da que la ten, o llarro da que la tiña, o rosa redonda saia, ele túa non é miña. Moitísimas gracias ás dúas graciñas por collervos así, pero eu teño que decirles a todos que aproveitando que Uxía está con nos esta tarde, non poden marchar do programa sin facernos unha actuación esta tarde con quen, Uxía, con quen. Pois acompañada de Sergio Tanus, este músico brasilego que me acompaña habitualmente. Agora acabamos de chegar de Colorado, estivemos por aí polos Estados Unidos, viaxamos moito. Así, neste formato de dúo, aínda que eu teño tamén unha banda grande, e imos presentar o disco novo de sobre poemas de Novo Neira, que se chama Uxía, Uxío. Ai, claro, que fermoso! Bueno, e está inspirado un pouco na paisaxe do Courel, todos eses poemas maravillosos, non? Así que, bueno, teño moitos proxectos tamén. Teño que escoitalo, porque eu creo que é un disco que nos conecta moito co rural, con algo que fomos perdendo, coa montaña, e con esa Galiza que nunca debemos esquecer, que está aí. Deseando xa que chegue o momento musical da tarde para escoitarte, Uxía. Moitísimas gracias, Fita. E cando veñas a próxima vez, tráeme flores. Tráeme, a próxima, xa os mando, non te preocupes. Por favor, gracias, corazón. Moitísimas, xa vamos a estar, gracias. Porque estou vendo aquí a alguien que se acola en todos os sitios. Non podo con ele. Aquí estou, Piliña, xa sabes que me fago un pouquiño cargo dos vídeos que manda a xente, pero estaba... Pero ti non ibas a mirar se chamaba a alguén para ver se quedabas ou non no programa. Tambén, o que pasa é que quedeime escoitando a entrevista que lle estabas facendo a Uxía e a súa nai Fita. Porque ti queres saber todo. Xa me entrou a fame falando desas flores de... Que chusma, que está en todos os sitios. Bueno, muller, hai que estar, como dixo, ao plato e máis a tallada. Vale, e agora que faz aquí? Agora estar a tallada, que son os vídeos que nos mandan os espectadores e espectadoras de Vivan as Tardes. Atende a este primeiro vídeo que nos manda Mati, xa verás que fermoso. A ver. Hola, son Mati e son da Coruña. Quería contarvos que estou moi orgullosa dos meus alumnos que teño nun taller que fago de oratoria, de expresión verbal ante o público. É curiosísimo como hai tantísima xente que ten auténtico pánico escénico. Cando veñen, veñen con medo, con inseguridade, e de súbito notase que como todo, cando se fai, e cando se fai con ganas e con cariño, cando se fai ademais pasando ben, compartindo os medos con todos os demais, pois empezan a abrirse, empezan a abrirse moitos mundos, porque a súa mente empeza a despexarse, xurden pois, as ideas, xurden as ganas de comunicarse, xurden a comunicación, ademais en todos os aspectos, non só nos verbais. Entón, pois, estou encantadísima de ver como a xente evoluciona e como cada vez están máis contentos, máis ledos e todos encantados. E animaría a todo mundo que teña algún tipo de traba ou de medo por algo, pois que se libere iso. É unha pena que este home non se teña que liberar de nada, porque pánico escénico seguro que non ten. Ti tes pánico escénico. Home, nunca tuven, pero pode chegar a caso. Tampouco, deixeina na casa. É que é moi importante no noso traballo que comunicar, pois non ter ese pánico escénico, ese medo escénico que decía Mati, incluso pa xente que ten que falar en público. Que tuveras un pouquiño non pasaba nada. É algo que teño, dimo miña nai sempre, é máis cara que a espalda. Ai, de acordo, eu tamén. Bueno, pois, relacionado un pouquiño tamén con ese tema e tamén con recitar, estábamos falando antes de Uxío Novo Neira, vamos falar de Manuela que recita a unha das nosas grandes poetas, que é Rosalía. Mira, mira xa verás. Que fermoso. Chamo de Manuela, son da Coruña e os vou a recitar unha poesía de Rosalía de Castro.
dedicada a Nosa Señora da Barca. Nosa Señora da Barca ten o chotellado de pedra. Venga o puidera ter de prata, miña virxe, se quixera. Canta xente, por campiñas e por beiras. Canta polo mar abaixo, ben camiño da ribeira. Que barcas tan apretadas con aparellos de festa. Que botes tan feituquiños, con tan feituquiñas velas. Todos cargadiños ben, de sentiña forasteira. E de muchachas bonitas, cura de todas las penas. ¡Qué bonito! ¡Anda, que Manuela! Biche, como recitaba. ¡Ah, sí, me gusta! A mí que traerle un día aquí o Viva las Tardes que nos haga unas poesías. A que nos peña a recitar. Exactamente. Iba a decir, a recitar. A recitar. Claro. Xa ca comida, xa me perdo, xa me perdo. Falando das flores que fai fita na idea de Uxía, xa me entrafa. E a mí xa me estaba facendo a boca auga, entón eu xa estaba. Non sei se estaba recitando ou recitando. Para recuperar os folgos... decirle a xente que nos siga mandando os vídeos, o número de WhatsApp que temos no programa, xa saben, manden felicitacións de aniversario, un bico, un saúdo de nuestra xente. Un chiste, e tamén me mandaron un chiste, estou desexando escoitar un chiste. Por favor, como digo sempre, de bon gusto. Por favor, tamén voten porque quede un programa, ou por favor, digan que quere que quede Capelán aquí no Vivan as Tardes. Se non votan, non creo que quede. Ai, non me digas eso, Pilina, por favor. Bueno, veremos, eu que sei. Vámonos mirando. Pues de momento lo que vamos a mirar es sentarnos allí en el sofá. Pero voy a seguir contigo otra vez. Claro, porque ¿sabes qué pasa? Que eu, pensando que se te iba a echar... Eu quería ser educada. Mira, pensando que a xente iba a chamar, eu púxenme, como no programa anterior, a escoitar o contestador do Vivan as Tardes. E a xente sigue querendo que lle axudemos. Ao final, vamos a acabar convertindo o Vivan as Tardes nun programa de servicio á comunidade. Sí, a un consultorio. Claro, porque a xente ten dúbidas, a xente ten problemas, quere solucionar cousas da vida cotidiana, pois que facer cando vas a un váter público e se che acaba o papel, eu que sei, cousas destas. Hai moitas chamadas, xa verás. Bueno, a ver... Oxe escollín unhas poucas, a ver, as que nos dá tempo a atender. Sabe Dios que escolleches, bueno, a ver. Escoitamos a primeira, parece che. Vale, va, perfecto. Vamos alá. Hola, boa tarde. Escoítame. Sí, escoitámola, sí, sí. Escoítame un non. É que estamos escoitando, xa cuida todo. Eu chamaba porque eu vivo aquí en Melide, nun piso, pero eu vivi toda a miña vida na Golada. Pero claro, como agora estuvo operada da cadeira, non me podo mover moito. E daquela meu fillo díxome que marchase vivir con el e ca muller. Porque dicíame que claro, que non podo vivir sola, porque xa non podo andar cas miñas vacas, xa non podo andar ali. E díxome que marchara a vivir con eles aquí. Pero claro, eu teño un problema moi grande que non sei como solucionar. E claro, meu fillo non me di nada, non me di como teño que facer, non me di como teño que solucionar. E claro, min isto está me reventando a vida. Eu xa non sei como facer. A ver se vos ali me podes dicir como podemos... Bueno... Pero que problema ten? É que eso que vamos a ver. Hai que deixar unha cousa clariña antes de nada. O contestador do Vivan as Tardes ten a duración que ten. Entón, non se nos enrollen, vayan ao gran, se teñen alguna consulta, alguna pregunta... Digan o que queren, preséntanse educadamente, son fulanito de tal, vivo non sei donde, e arras, o gran. Xa, porque ao final non me enterei o que quería a señora. Eu non sei, se esta señora ten o problema de que estaba operada da cadera... Tiña que vivir con... O fillo quería que fora a vivir con ela. Si se leva mal canora... Pero ela tiña un problema. Pero que problema tiña? Pois non sei porque non o dixo. Claro, a ti nunca te pasou desto eso, que te encontras pola rúa xente que te vai saludar. Ai, Pili, non sei que, si hijo te siempre, empezando, bum, bum, bum. Bum, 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 e contame toda a súa vida. Pero ao final, enteráchete de algo. Pois, a veces non, que hai moita xente que me está vendo neste momento, como a dicir que non. Esa é verdade. Atendo sempre. Pero, por favor, a xente tamén, que nos temos as nosas vidas, tío, a mellor imagínate, vas un día con prisa po banco porque tens que actualizar a cartilla. Enganchante pola cartilla. Pili, non sabes, porque outro día, bom, bom. No, a ti non se fai falta, a ti xa te actualizan por internet. Si, totalmente. A ti, como a min, baixa nos os cartos por unha canaleta, clink, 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 clink. Bueno, que? Que non sei. A la cabaches, non? No, é que non sei que quería esta señora. Vamos a decir, vamos a ver, señoriña, por favor, que nos está escoitando e vendo. Chame usted outro día, noutro momento, e díjanos concretamente o que quere, porque senón aquí non nos enteramos. Non nos enteramos. Nada, de nada, de nada. De nada. Mira, vamos a ir con outra chamada que eu creo que sí que esta vai a ser un pouco máis concreta. Venga. Vamos alá. Que tal? Son Manolo e chamo de aquí de Bandeira.
Resulta que todos os colegas da pandilla quedamos sempre así unha vez ao mes para facer un churrasco. Non porque nos guste comer, pero é por vernos, e tal. O problema é que sempre acabamos discutindo por ver como se fai o churrasco. Porque uns din que hai que botarlle o sal antes de poñelo na parrilla, outros despois. Uns din que hai que poñelo co juezo cara ao lume, outros ao revés. Uns queren de botar o chimichurri xa cando está no lume, outros din que eso é escarallar a carne. E nunca nos poñemos de acordo. E como sigamos así, un día imos chegar ás mans. Por favor, vos sabedes se hai unha maneira concreta de facer ben o churrasco. Claro. Ai, Villarai, non fai falta chegar a tanto. No, por que pero... ás mans? Bueno, porque... O consello que lle dou eu a camiño churri ese botado... O churri juai ese botado na parrilla, no, chico. Cada un que lle bote que lle dé a gana. É que, sabes o que pasa co churrasco, Pili? Que sobre todo aquí en Galicia, cada maestrillo ten o seu libro. Totalmente. Que a xente, pois, pues, a mellor hai un, eso, como dicía él, juezo para arriba. Pero despois ten que dar por juezo para baixo. Non lle vas dar solo por unha parte. Hai xente que veña, colle unha presa de sal antes de meter a canoa, ras, veña sal. Xente que di que eso que non se pode facer porque deseca a carne. Está para que adobalo un pouquiño, non? Eu adobaría un pouco, bueno, é o que fago. A ver, ti como, aí vamos, ti como faz? Pois eu botolle o sal, botolle un pouquiño de allo, e aceite, e deixo amacerar un pouco antes de poñer na parrilla, que te parece? Vale, vale, o sea, ti antes de metelo ao lume, como é? Sal? Sal, allo e aceite, nada máis. Bueno, é importante tamén que outra dualidade que hai en Galicia. Sí. De porco ou de ternera? Das dúas cousas. O sea, misto, sí, o que sí, misto, con criollos tamén. Sí. Xa, sí, o polo sí. É por de fora. O polo, si o queren, tamén o poño, pero va, o vasco. E si pode ser pouco feito, por favor, o de pouco ternera. Feito. Sí. Ai, claro. O de porco, bueno, un pouco pasado, porque claro, si non sabe moito a cocho. Lógicamente, home, pero, pois non vai sino... saber a pescado, Pili, xa, non me fastidies. O de ternera pouco feito, por favor, si pode ser. Ahora tamén, sabes que se leva un pouco desa sal marina... Esa sal que... Hai xente que lle bota por encima, non lle queda mal. Bueno, eso, queda mal. Eso son trangalladas. Bueno, hai que modernizarse sí. Tamén. Que sal, sal marina é toda, Pili. Marinera, xa, sal Maldon. Sal Maldon. Pero é marina. Pero marina é toda que pon no paquete. É lo de donde vai vir. Ah, cuida. No, para, para. Que ahora tamén hai sal do Himalaya. Tamén. Pois non lle queda mal esa tampouco. Pero bueno, en definitiva, que aquí sempre hai problemas por haber... Como se fai o churrasco ben? Eu voulle dar un consello ao noso amigo. Para non ter que chejar as mans cos seus amigos, nin ter que pelearse por como fai cada un o churrasco, o mellor é que busquen unha boa parrillada que en Galicia contanse por centos, é que vayan ali todos, é que cada vez paje un, e se non escote, iso sí, que miren ben, que haxa ben de camións aparcaos diante. Que iso quere dicir que ali cómese ben. Ou senón que vayan por turnos a cada un que faja o seu. Exactamente, estilo Ribadeo. Estilo Ribadeo, para acabar. E así non ten que andar a trompazos con ningún dos colegas. Muy ben, mira, estánme dicindo polo pinganillo que temos danos tempo a meter outra consultinha máis. Ah, bueno, pois a ver, dalle. Vamos a escoitar. A ver quen é ahora. Hola. Mira, Pili, que son a de antes. Que teño un problemón é co veciño. Co veciño do cuarto, ve. Que ten un can que me está reventando a cabeza, Pili, que non para de ladrar, que día e noite, que deña, que ladre, que non sei se o teñen ali encerrado sen comida, que non sei se está de xeneiras, que non sei se teñen unha cadela a celo de no edificio, que non sei que carallo lle pasa, Pili. Pero un día vou facer unha locura. Por certo, Pili, que son gotule de Melide. Que ha chavir un día un concerto que de verdad que guapa eres, moito máis guapa natural, Un bico, a ver que me decides. Sí. A logo. Chao. Sincera, Odulia de Melide. Odulia, sí. Ao final subemos o que quería, por fin. Sincera, Bueno, sou máis guapa ou natural. Bueno, a min sabes o que... Isto foi verdad. Sou máis guapa ou natural. Sabes o que me dixeron unha vez? Veo unha señora... Veo unha señora e díxome... Un día ali ao bamboleo. Que? E díxome... É máis guapo en persona co natural. Díxome... É máis guapo en persona que ao natural. Tamén. Como será ao natural? Como será? Bueno, o problema é o can. Sí, o can, que bueno, claro, o normal. Esta señora, agora, acostumbrada a vivir na súa casa da Golada, vive ao Dulea co seu fillo ali en Melide, é que ten un can que lle ladra seguido. O que ten que facerse amiga do can. Claro, pero ti que che parece isto de ter os cans nos pisos, esta xente que trata os cans como se foran un neno que lle falan a mi fufu, a pitirrimini, que lle poñen traxiños que os levan así no colinho? Un can é para andar por... Non, un can é outra persona máis dentro da casa. É un animal, pero bueno,
trátalo como tal, como outro membro da familia. Claro, pero Pili, ti non podes, non podes deixar o carro. Eu che dixo, "Hola, miña pequeniña, como estás? Xa chegou mami." Enténdete. Perfectamente, Claro, é que eu teño un problema. Era meriquillos. Sabes que pasa? Eu vivo aí no Milladoiro, teño unha cadela que ladra en gallego, e hai can no Milladoiro que ladra en castellano, e non se entende. Eso como é? Pues, non sei, son cousas de cans. Pero eu o que sí que lle diría a nosa amiga Odulia, xa que ti dis, que bueno, como hai que tratar os cans... Que se faga amiga do can. Claro, eso é, que se palabra, moi importante. Palabra de Pili Pampín, eu neso non se podo levar a contrario. Que se faga amiga de do can. Que se faga amiga do can, que mire de levarse ben. E senón, sabes o qué? Que colla o baixo do edificio e que monta ali unha peluquería canina, unha clínica veterinaria, o que sea, que así... Chupalle os cartos ao veciño. Ao veciño. Non está mal, non está mal tampouco. Bueno, eso é o que fixaches ti por hoxe, non? Bueno, o que fixen por hoxe, nese pouco tempo que tuve, mentre entrevistabas a Uxía e a Fita. Claro, claro, claro. Pero hai máis cousas. Supoño que non meterías máis a man en ningún lado. Bueno, chegou che. Non che vou a decir nin que sí, nin que non, nin arre, nin xo. Vámolo vendo, vámolo vendo, vale? Ai, por favor. E ti pensas que algún espectador vai chamar para que ti quedes? Sí, home, eu penso que os espectadores e as espectadoras do Vivan as Tardes están encantados de que eu este aquí contigo, con Yolanda, con Quique. Que o pasamos? Ben, muller, que está como estar na casa. Pero cuatro son multitud. Bueno, xa tamén di a canción que felices son os cuatro, sí. Así que te mira. Mira, vou te deixar por imposible. Bueno, vale, vou te deixar por imposible, vou seguir co programa. Dalle, ti dalle, porque... dalle co programa é teu. Esperemos que os espectadores decidan que quedes ou non quedes. Eu, mentras, vou a falar con miña compañeira Yolanda. Veña. Vai dar outra voltinha. Vale, vale. A ver que lle parece. Ti estás de acordo, Yoli? A que chamen os espectadores se queren que Pepe quede ou non. Simpático, non cabe dúbida, non? Parece. Home, Sí, bueno. A ti non che parece? Vos teño moito fedellado, donde non debe. Bueno, pero gracias. E dixo que fixo cos vídeos aí, contestou o contestador, eu que sei o que fa este hombre. Vólvete tola, eh? Tola, totalmente, pero bueno, é o que hai. A falta de un, agora temos dous. Dous, bueno, é o que hai. É o que hai. Mira, a ti seguro que che vai gustar o que... O que imos ter agora? Pois no. Xa estás vendo aí... Non me gusta, non, tamén caendo a baba xa. Que pintaza, non? Falaba desde churrasco... E aquí temos os criollos. Faltábanos os criollos e os choricinhos, claro que sí. Aí temos os choricinhos, hamburguesas. Imos falar de carne. Imos falar, sí, con Bruno, que é un carniceiro, pero moi innovador. Imos descubrir aportacións que fai a cociña tradicional, como pode ser, por exemplo, unha hamburguesa ou un chourizo. O sea, modernizar. Sí, xa verás. Ay, chourizos de polvo ou de lura, hamburguesa... Ou de chocolate, que me dixo antes, chourizos de chocolate. Sí, señora. Sabes que me vou sentar e escoitar isto que pode estar moi interesante. Veña, despois cociñamos. Hasta agora, Yolandiña. O Pili seguro que quere probar aí estas cosas. Por suposto, por suposto. Como me gusta que se modernicen os platos. A Narón hai que ir, xa sabes. Pois vamos a Narón, cando que irades? Venga, déixote, que todo aquí con este está facendo contas de non sei de que. 114 de... dos votos, porque a xente está dicindo se quere que quede Pepe ou non. Entón, 114... Estás mirando ti tamén? Porque eu estou pendente do programa, entón, estou un pouco pendente da xente que... Espera, 114, máis... Pero Pepe non o sabe, mira. Que conste que hai xente que está chamando dúas veces. Quero dicir, tens o mesmo número, utilizando... Pois solo tres chamadas por número, por favor. Eso non vale. Que queres que quede? Eu quero que quede... Sí, non? Sí. É simpático e está ben, e dalle así un pouco de aire o programa, e... Pero tamén, quero dicir, eu aquí non mando nada, aí mandades vos. Se vos queredes que quede, Pepe queda. E se non queredes, pois non queda. O que pasa que, bueno, a ver, como... Non se pode saber ainda. E ti queres que quede? Bueno, rompe un pouco a cabeza como a ti, pero bueno, que lle vamos a facer? Ah, bueno, pero aí como que tens a cabeza dura... Sí, dura, se non tuvera duda, aguantas ben, ben. Bueno, vai, imos a noso. Oxe non marchei moi longe. Sí. Prometes dicir a verdade, toda a verdade e nada máis que a verdade? A pregunta que che vou facer. A ver. Sí, non, a ver non, sí ou non? Sí, vale. De verdade. Sabes que sempre che digo a verdade. Cando foi a última vez? A última vez que? Que? A última vez? Pero de que? A ver, Pili, que nos coñecemos, home. Cando foi a última vez? Esa é a verdade, en serio? Non, vai, en serio, va. Sí que che vou a contar a ti. Por que?
¿Cómo que no? ¿Por qué? ¿Por qué no quiero? ¿Por qué hablar de sexo es algo que nos bota para atrás, que nos da así como cierto reparo? ¿Cuándo fue la última vez? Sexo de cabeza. No me fagas bueno, puñer roxa. No. Sexo de cabeza no. Sexo. Falaremos de sexo. Vale. O se no vivan as tardes. Pues pareceme estupendo. E aquí entro xeches. No, no lo vas a decir. No. ¿En serio? ¿Que no? ¿Por qué? Porque estamos na tele, Quique. ¿Y qué? ¿Qué pasa, tele? Estamos entre amigos e a xente que está na casa tamén fai sexo. Fai 4 anos por aí. ¿En serio? Pues mira, ay, si ti me imaginas, eu vacilo está bueno, aquí, tío. Bueno, vai, imos a pedir a... Martina González, que é psicóloga especializada en sexoloxía. Por favor, podes entrar no plató? Anda, Martina. Ay, imos a recibir. Claro. Que entre. A él, ¿cómo a estás, ela, Martina? Vas a tener que decir, ¿eh? ¿Qué tal, vida? Muy bien, buenas tardes. Muy buena. Este hombre aquí en la televisión, que no me lo... Tela muy nerviosa. ¡Bum! Tela muy nerviosa. No será para tanto, no será para tanto. Voy por unas cosas, vuelvo ahora, ¿vale? Vente cuando queiras. Siéntate si eres tan amable, Martina. Mira, ¿por qué te faz sexóloga? Pois, eu primeiro fixen a carreira de psicología, e cando fixen as prácticas de psicología, fixenas nun centro de orientación familiar. E entón aí, pois foi onde descubrín a sexoloxía e foi isto de seino. Sei o que quero facer coa miña vida, non? Quero dedicarme a isto. Aprendeche algunha cousa nova ou xa sabías todas? Que va, de feito, canto máis sabes, máis te das conta do que che queda todavía por aprender. Anda, o sea que mentras estudabas... Aí sí, facendo as prácticas... Parece bebé. Se fala deste tema. Cando montas o teu centro de sexología? Pois vai facer, bueno, fixo en novembro, 6 anos. Seis aniños xa. Que aceptación tuvo? Contame. Pois bastante boa. Ao principio é difícil, porque a xente tamén se foi unhas ideas así un pouco raras, non? Centro de sexología, que se para ali... Ibas a decir, para falar desto. Costa, costa. Hai que ir abrindo pouco a pouco aí o camiño, non? Ao principio sí que costa, pero despois de que a xente... Pois vai perdendo medo, colle confianza, pois moi ben. Mira, por que dis que somos un pouco cerrados ou pechados a falar deste tema? Por que pensas que... Porque nos ensinan así, non? Sí. Tamén, desto aprendemos dende ben pequenos e ben pequenas, que do sexo non se fala. Os teus pais, as teus nais non se falan... Aprendemos moi noviños e moi noviñas, non? Que este é un tema, bueno, que hai que levar en segredo, non? Que non se pode falar moito. Entón, eso era antes, porque agora, gracias a Deus, xa nos colexios xa... Bueno, cando eu estudiaba, ainda non, bueno, pero ainda está bueno, así a Pili, cosa. Ainda costa, sí, ainda costa, sí, bastante. Por desgraza, non? Sí, ainda costa, ainda non hai educación sexual nos colexios e do que se fala da sexualidade dun punto pois máis reproductivo, non? De, pois... como se fan e nacen os nenos e as nenas, e de prazer, de comunicación, de autoestima, de como te levas co corpiño, menos. Martina, pensas que é importante que os rapaces sepan isto desde ben noviños? Por suposto, porque isto nos dará moitos menos problemas e dificultades de maiores, e viviremos pois, de xeito moito máis feliz. E tratado da forma máis natural posible. Evidentemente. Non fai falta meter tanto tabú polo medio para falar destes temas. Claro, se ao final somos todos seres sexuados e sexuadas. É dicir, practiquemos ou non, o sexo vai con nós. Total. Forma parte de nós, co cal... Mira, que consiste unha terapia sexológica? Pois aí depende da consulta que teña cada persoa, non? Pero é o que axuda a xente a afrontar as súas dificultades sexuais, que poden ter que ver, pois por exemplo, dificultades coa erección, co control da eyaculación, dificultades para chegar ao orgasmo, dificultades aí, pois, desaxustes no desexo, non? Pois xa teño menos ganas, a miña parella ten máis, este tipo de cousas, dificultades na comunicación, tamén problemas nas parellas, non? Pois ás veces... Esas terapias son individuales ou en parella? Ou como son? Pois son individuais en parella. Se a persoa que consulta ten parella, que pode ser que non, pois sempre é mellor se se poden afrontar as cousas en equipo. Entón, porque ás veces a xente pensa, ah, pois eu teño un problema sexual, teño unha dificultade sexual... Entón, o problema é meu, non é da miña parella. E ao final, ti con quen te queres acostar? Sí, pois sí, coa tua parella, non? Entón, é un problema de dous. E o que faga a tua parella, pois vai axudar a solventalo mellor ou a que a dificultade se manteña no tempo.
mira, quen soy primeiro, ou quen rompo xe, o home ou a muller, para ir as... Pois fíxate que en consulta, vai a cousa aí, 50-50, sí. Tanto homes como mulleres. Anda, sí. Pensé que me ibas a decir que había máis mulleres máis, que homes, pois pero... que va, sorprenderíaste, sí, moitos homes que consultan. Sí que, por exemplo, se si fago pues, algún obradoiro ou algo así, os homes lles costa un montón ir, pero de xeito individual, contarme as cousas a min, sí que veñen un montón, aí sí que se animan. E como, bueno, como solo vas a ver ti esto... O sea, que ten más vergoña entre o público, o sea, individual, non? En público, no. Sí, claro, pero esto tamén é educacional, non? Os homens se ensina, pues, que teñen que controlar un montón e saber moito, vir con manual de instruccións debaixo do brazo, non? De todo o que hai que facer. Entón parece que si preguntas ou si tes problemas, aparte entre eles, non? Entre nós igual sí que decimos, ah, pois pues teño este problema, pásame isto, pero entre homes é como, no, aquí todo correcto. Todo vai perfectamente. Todo vai perfecto. Mira que cousa. E a xente da terceira idade? Vai moito a consulta? Tamén ven xente maior, claro, tamén teñen sexualidade. E tamén teñen relacións e tamén, pois, pues, ás veces teñen dificultades. Entón, sí que se animan. Eu creo que cada vez máis a preguntar. Hai que ter un pouco que van rompendo aí o medo. Sí, hai que ter un pouco de humor, tamén. O humor axuda moito a romper o xeo, tamén, non? Porque, ademais, cando a xente ven a consulta, pois pues, ven super nerviosa, non? Pues, claro, pues, entre que tes a preocupación, non ten problema. Non é como de cabeceira. Te va... Claro, vas aí un pouco máis, con máis preocupación. Entón, é verdade que o humor tamén axuda, pois, eso, a que a xente, pois, tamén se solte un pouco, se tranquilice. E eu sempre procuro meter aí un poquinho de humor e xerar un ambiente, pois, así distendido, que a xente se sinta agustiño. Totalmente. Ti pensas que falar de sexo en parella, ou na parella, é importante? Fundamental. Porque, claro, si ti non lle dis a túa parella o que lle gusta, o que che gusta e o que non che gusta... Pues te vai dar moito lío cando... A veces é un problema dunha parella a hora de ter relación. É un básico. Eu non quero porque un básico. Xa non sinto nada, xa non me dá o mellor donde me guste, o que sei. E que o corpo cambia, e as sensibilidades, e as necesidades, é dicir, cambiamos, a sexualidade non se pode manter igual durante toda a vida, non? Vai nos cambiando o corpo, os nosos gustos... Entón, claro que é fundamental falar, sí. Porque ademais se non falas inventas, e sempre inventas pa mal. Pa mal, nunca inventamos, por suposto, claro que sí. E todos os problemas teñen solución, Martina? Sí, ou se, sí. Ou se busca o xeito. É dicir, hai, ás veces pois, hai que buscar vías alternativas, non? Ou outros xeitos de afrontar a situación. E aconsellas tamén a outras vías alternativas, sí? Aconsellas de si chega un momento que a parella non... Non funciona, claro está. Eu sempre digo que eu, a miña misión non é pegar parellas. É dicir, a miña misión é que a xente que venga a consultar en parella, pois que este ben, xa sexa xuntos ou xa sexa por separado. Xa. Pero a miña función é procurar o benestar das persoas. Evidentemente, sempre serán as persoas as que decidan o que queren facer coa súa vida. Totalmente. É dicir, nunca ningún profesional podemos orientar. Pero non podemos dicir, pois ti tens que deixar a túa parella ou tens que seguir coa túa parella. Eso nunca. Son decisións moi importantes que sempre debe tomar a propia persoa, claro. Xa, totalmente. Mira, falando de tabús, vergonzas e sinvergonzas, vou chamar aquí a un que non ten vergonza ninguna. Ninguna. Que xa vixe que pregunta, me fixo antes de que entraras. Quique, ven aquí. Por que este é capaz de decir cada unha? Xa sei. Que? Sí, xa sei. Xa sabes que? Cando? Cando que? Cando foi? O que? O teu? No, o teu. O meu tamén. Ah, meu seguro. A cuestión é... O meu tamén. Con alguén ou con ela mesma? Porque isto... Ah... Efectivamente. Aí estás tú. Ah, pero non teño ningún problema. Filipampín, cando foi a última vez que o fixiches con alguén? Que non me acordo. Pero que xa sei eu. Sabe, a ti cando? Que lle preguntei. E vos... Va vostè la festa, en paz. Ten remedio. O sexo é práctica. Como calquera outra cousa que facemos a cotío. E cando deixas de practicalo, podes perder as ganas tamén. Como volven? E cando practicas sen ganas, sí que as perdes seguro. Entón, tamén é importante darlle unha volta a que pensamos que é o sexo.
non? Porque ás veces, con que temos aprendido como un modelo así tan de reproductivo, non? De reproducirnos, pois ás veces pensamos pois que si non hai aí xogo cos xenitais ou si non hai coito, pois que non hai sexo. E o sexo pode ser calquera cousa que a ti se resulte erótica. Ás veces creo que vamos a relacións sexuais máis a rendir, a cumplir aí uns objetivos, non? Pois hai que chegar ao orgasmo, hai que aguantar tanto tempo, hai que facer non sei que, que ás veces nos olvidamos de pasalo ben, de sentir, de divertirnos, e de xogar. O sexo é xogo. Eu sempre lle pregunto a xente na consulta, para que tes sexo? Cal é o teu para que? E é moi importante, é unha pregunta... Non. Di a verdad. Non. Para que? Cal é o teu para que? Pero gusta esa pregunta, para que? Claro, para que? En principio supoño que todo mundo diría o mesmo, para divertirnos. Para pasalo ben, pero ás veces, cando ti respondes esta pregunta, pensas en como vas ti o sexo, daste conta que ás veces non vas a divertirte. Pero tamén hai un sexo... Ás veces vas a un examen. Tamén hai un sexo para amar. E para amar, e para conectar... Son dúas cousas totalmente distintas. Para ter sensacións placenteiras... Pero tens que combinalo, porque cando é con esa persoa, cando se produce esa diversión e amor con esa persoa, tamén... É genial. Será moitísimo máis placentero, non? Claro. Supoño que o de amar é máis na cama pola noite e outro é noutro lugar, noutra hora. Xa estamos facendo aí a división. Xa está... Eu estou de acordo con ela. E ás veces non se trata de cambiar a parella, sino como a miras. Exactamente. A ver, explícame iso. Senón, como miras a túa parella? Bueno, mirad aí, no. Na terceira idade, que é un termo que non nos gusta nada, porque todos chegaremos a ser terceira idade, todos temos problemas na primeira, na segunda, tamén, na cuarta, quinta, a esperanza de vida, por sorte, é moi longa. Pero ti que sabes moito, como se fai cando non se chega... A elección. Por exemplo... Eso, costa de traballo, costa de traballo, rapaz. Mira, oxe que ves, tipo aire. Estou puesta no tema. Pois aí, primeiro hai que consultar o urólogo, non? Para ver se pudera haber algún problema orgánico, se hai algún problema médico. Se todo vai ben, pois pode ser que ás veces, non? Cando nos facemos maiores e con estas mensaxes que temos aí de que parece que o sexo se acaba... Pois que igual a preocupación nos dé moita ansiedade e nos dificulte a erección. Todos os homens ao longo da súa vida perden a erección algunha vez ou varias veces. E non pasa nada. O caso é non preocuparse, seguir xogando. Que se non hai erección tamén pode haber prazer. E canto máis te divirtas e máis te relaxes, máis fácil é que volva a erección outra vez. E se non podes consultar co profesional axeitado de sexología? Que eu teño aquí dentro. Que non pasa nada. Eu teño un truco. Hai vida alén do pene. Hai vida alén do pene. E máis, hai moito corpo. Hai moita presión. Eu digo, ás veces é que non sei nin como vai a cousa. Porque hai tanta presión, parece que todo depende disso. Tens que volver, Martina, porque quedan unos un montón de cousas que falar e eu creo que estamos todos na casa aí como... Por que non siguen por aí? Bueno, guardamos as dúbidas, recomendamos xa volver. No, eu quero que veñas outra vez, por favor, porque este rapaz ten moitas dúbidas. Cando que irá de xa vexo, sí. Hay que solucionar. Porque, máis, como si que levas certo, levas moito tempo sen... Sí, totalmente. Que xa vos confirmaron, pois é claro. Bueno, Martina, gracias de corazón. Un prazer a vos. Ven outro día, por favor, porque te daron moitísimas cousas no tinteiro, vale? Vale. Gracias. Martina González, que sexóloga... Agora... Quedouche algo... Agora vou un pouco nervioso. Por que? Porque sí, porque pegaste moito, e hoxe ibas falando moito dese tema. Ai, Dios mío! Dios los dá e ellos se juntan. Imos querer os tres. Imos querer os tres. Ai, por favor. Que pasa que estades falando dun tema, claro. Eu estou escoitando aí a Martina que decía que os homens perden a erección algunha vez, tal, eu vou dicir unha cousa. Eu perdí na fai 3 ou 4 anos e ainda non encontrei outra vez, non sei, ainda deixei. Pero ti cantos anos tens, Pepe? Bueno, teño os meus. Encántame ese bueno. A mí non me liar porque eu estou esperando, por favor, das súas chamadas a ver se queren que quede Pepe Capelán no programa ou non. Tens un voto de aquí de Quique Morales. Eu xa sei como vai a cousa, porque evidentemente eu xa levo tempo aquí, co teléfono teño dos máis os meus menos, e xa sei por onde vai a cousa. A mí non me custa nada, se queres, de verdade que se queres, falarlle directamente a xente que está na casa, xa nos ten moito cariño. A ti xa te conoce máis tamén. Claro, que hai unha confianza así máis cercana. Xa de antes destes días. E podo falar con eles e dicirlle, home,
voten que sí, voten que no. Claro, fájanlle caso sí, a ti. Sí, ¿quieres que faga? Hombre, claro. Además, si quieres quedar, de verdad. Puro claro, si vamos a pasar estupendamente. Mira, con Pili, con Yolanda, tía Maiseu, que podemos después eso quedar sí. A tomar unas eso cañiñas. Sí. Eso sí. Irnos por ahí un fin de semana, sí. Pasarlo bien, tal, luego vino el lunes contarles las nuestras batallitas, yo qué sé. Pues estamos aquí en familia. Aquí, mírame a mí. ¿Qué? Mírame de verdad. ¿Qué? Mírame de verdad si quieres. Yo no miro. ¿Qué querías? No, ¿quieres que te mirara? Que quiero saber de tu mirada si quieres que yo diga o no. Ay, sí, ya me di. Puedo pensar. Bueno, aquí Martina de Xuxo un poco voando en las nubes. No ay, Dios mío. Es que falamos de unos temas. De esos, se pensaré mucho, ¿vale? Vas atendiendo. Bueno. Déjame aquí, Kiko. ¿Qué se ahora, Tiki? Ay, ahora, Piliña. ¿Cómo fixen otro día? Estuve investigando un poquillo en el archivo del programa, que hay cosas maravillosas que yo creo que tenemos que recordar. Otro día fue onte. Bueno, pero es una cosa muy bonita sí. De ver, porque claro, ay, por aquí favor. No iban las tardes, que ya van a la más de 100 programas, pasó de todo o casi de todo. Es lástima, lástima que marchara Quique, porque a primera va para él. ¿Ah, sí? Sí, mira, quiero que veas este vídeo, vais a traer vos recuerdos. Pero ti mira, ti mira ya a primera metedura de pata de Quique, vamos a ver. Mira. No, no me contes mucho más, que ya está Yolanda preparada y dispuesta para escoitar toda tu historia. Vale, ay, no es a otra. No, no, Pili. Es Pili. Ah, claro, Pili. Ay, tú estás atrofiado, que no me chupan. Es ti que me lías. Ah, bueno, ahí ya no empezamos. Bueno, vai. Pili, vas con Pili. Claro, era Pili con osas, del lugar, que me miró, usted me lo lavó de la. Peregrina, que estaba muy atento al programa, más que Quique. Ya sabía que ibas a entrevistarte, pero además dijo como que... Ah, pero yo a Pili conozco, como si te conocera de toda la vida. Toda la vida porque coincidimos ya en el lugar. O como si te tuviera enterrado él alguna vez. Ay, por favor, no. Con más confianza. Es una cosa. Mira, Peregrina dio un programa maravilloso. Maravilloso, porque ella es auténtica. Hay momentazos. Mira, vamos a ver otro. A ver. Porque ti enterras e desenterras. Claro, xa outro choio, ali. É que vais a custar as dúas cousas, enterrar ou desterrar? Se enterrar é máis complicado, verás que son con moito cariño, é máis choio, tamén ganas máis. Enterrando? Non, desenterrar. Desenterrando. Claro, de enterrar ganas menos, pero me gusta todo que veña ali, todo me gusta. E falas que a xente, son moi aberta, en aqueles momentos a xente tamén teis que saber e ríen, a veces. Bajanse moito por un enterro. Bueno, bueno, non está mal, non está mal. Sí, non está mal, quitar... Mira, con a vista ven hai 3 anos ou 4. Sí. 5 desentierros e un entierro. Nun día? Nun día. Comprei unha cociña, unha lavadora e unha nevera. Comprei todo iso. Dixía, ahora, iso vime como a Dios. Non tiña cartas para comprar todo iso. E vime nun momento especial. Era moi desirar, miñas fillas, que non estudien carreira, que se meten enterradoras. Ai, que iso é un choio, tens que gustar, pero bueno, está ben. Andas cartos, a mí encanta me falar que a xente, de todas as clases de xente que ven. Non, nota, se te caen relacións públicas, son nosas. Dios mío, que non é terrible. Ai, son debes de calar cando dormes, non? Dios mío, nin a veces, soñando, dime o meu home, ostras, nin estás calada dormindo. E dixo yo, bueno, perdona, porque, bueno, se fala... Non se preocupe, non se preocupe. Bueno... Hay que aclarar unha cousinha, eses chis que escoitan os espectadores, porque están... Pequenos tacos. No, os compañeiros de son con Peregrina estaban desbordados porque tiñan o botón de calar os tacos gastado de tanto chis, e iba a quedar ali... Quedouche claro que é máis rentable desenterrar que enterrar. Claro, pero que tiradse de conta que vimos de falar de sexo. Agora estamos falando de enterrar e desenterrar, que parece que estamos falando de outra cousa, Piliña. Totalmente, pero gracias a desenterrar, comprou unha lavadora, unha secadora, unha televisión. Non me diga que unha simpática. E a ti como se te ocurre preguntarlle o que gana, que eso non falar de cartos é máis educación. Hai que sabelo. Vai, te tía, saber o día que deixe de ser aquí presentador e cantante por aí adiante. Me dedique a enterrar, desenterrar. Home, se nunha tarde amueblas unha cociña, imagínate nunha semana, amueblas o chalentero. O chalentero, totalmente. Dijo, esta muller, Peregrina, era incontrolable. Xa dicía ela que non calaba nin debaixo da auja. Non calaba. Como facías ti para parala un momentinho para retomar o fío? Costaba, pero era tan simpática que eu deixaba falar. Sí, sí. Bueno, pois ela falaba e seguía falando. Mira, vamos a vela. Sí, oh, que non había que andar a contar a calar. Non traxe xoxiños de morto, deses. Non, hai que respetar esas cousas, hai que respetarlas. Non, mulleras de comer, os dulces. Ah, non, nunca comen dixo. Non, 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 Dios mío, ¡estaba de fuera! ¡Utene, grina! ¡Fuera! ¡Osos de morto, no mullerus!
¿sabes? Sí, xa sei, non aprendo un pouco medir, só como queques que fago eu, como natural. Así, así, natural, un pouquinho de vinho tinto, pura raza, tonxinho, tonxinho. Ai, que rico tal, tonxinho, nena. Crudo, así como a lenta, da barriga, das tetas e todo. Ai, buenísimo. Buenísimo. Como amigo, tonxinho. E mandas un vinho tinto, unha tacinha. Bueno, eu non podo moito. Ai, eu sí, eu tomo, ainda era noite, tomei. É que tomaste? Tomei vinho, tomei primeiro un bocadinho de titilla, con membrillo. Noces. E unhas pasas. E despois dixo, pois agora falta o último. Tinha unha botella de vinho tinto que me regalaron, unha vella, que cando vou facer esos choios, unha vella regalame, así, unha botella de ardiente, é que fixe, por buen comportamiento, dísimo, porque era moi amable, moi cariñosa. E despois metiche tamén aquí unha propina debaixo, hai que aceptar todo. Esto sácame do cacho, pa vos. O sea, que fixe sopa de cabalo cansado. De burro cansado, de burro cansado. Chamabes de burro. Nos chamamos de cabalo. Burro cansado. Quedé anestesiada, tenía un despertar toda a noite. Ai, mi madre. Mira, primeiro, empezar a falar dos huesos de morto. Que liña, huesos de santo, huesos de santo. Claro, a muller asustou, dixo, como vou traer huesos de morto con esas cosas? Non, que eu teño que respetar. Ela pensou que eu falaba dos huesos de morto. Claro, que lle traigo. Ai, Dios, me asustou, señor. Ai, non me estalla, calquera non se estaría. Que se pois huesos... Eu referíamo do outro, sabes? Huesos de santo, claro, ela derivou, che fez un queique. A ti gustanse. Muller, como non me vai gustar? Pois a mí eses non. Ela xe chegacho, sabes o que cenei ayer? Pum, pum, e empeza. Troco, troco. O millor foi a taza de viño quente. Mira, no, o millor foi, xa non só a taza de viño quente, as sopas esas de cabalo calzado. De cabalo calzado. A mí o ela chava de burro calzado. Unha señora a que lle fajo moitos choios, que non entendo se é que a enterra e a desenterra moitas veces ou morrelle moita familia de nuestro señor esa señora. Esa vería que averigualo. A señora foi a que lle regalou a botella de vino. Exacto, pero o detalle de... Sí. Méteme un cartiño aquí no bolsillo, como cando as abuelas van aos seus netiños, van co billetiña, fan e así. Toma, neniño, toma. E non lle dixas a tua nai. Non me dixas que peregrino non é simpática. É tremenda, é, ai, mi madre. De feito, estuvo fai pouco no programa número 100. Claro. Porque houve que traela para celebrar con ela. Rescatareino, porque xa ven vostedes que aquí non vivan as tardes, é todo rir, é todo pasalo ben, e hai momentazos como estes que seguiremos investigando. Claro, por eso non queres marchar, claro, claro. Claro, estamos aquí de maravilla. Bueno, pois eu vou ir a controlar as chamadas logo, porque agora teño... A ver que día xente. Vepa aquí, porque teño a miña compañera Yolanda esperando xa para seguir co seu tema, e a ver que nos conta hoxe. Gustouche, non? Como non me iba a gustar, Pilina, pero por favor, por favor. Ademais que... Que maravilla! A xente nas súas casas non o viu, pero estaba todo equipo maravillado con esa voz de Uxía. Estaba a súa nai Fita aí entre bastidores cantando con ela. Pero é lógico, é lógico, é lógico, é lógico. É como dices ti, deixar ese sabor doce de boca. Sabor doce, totalmente. Para este peche do Viva das Tardes. Bueno, que? Averiguaches, si quedas ou non quedas? Sí, bueno, creo que están aí saindo os últimos resultados. A ver se pensás que estamos en Eurovisión. Unha cousinha, Pili, para, porque me acabo de dar de conta... De que? Dunha cousa que levamos toda a tarde dicindolle a xente que fale, que opine, que tal, e sabes que? Non digo o número de teléfono. Non tens o número de teléfono? Non pasa nada, Pepe Capela, non te preocupes, que o teléfono dou novo, home. Por iso ti non te preocupes. Mira, 674... Aprendo, por si llamas. 674-79-30-84. Pero ti realmente pensabas que nos íamos ser malas persoas, que íamos estar aí contando e recontando os votos? Eu que sei. Pero ti pensabas que nos íamos estar agora mesmo perdendo tempo no programa como oito que temos que facer, collendo os... No, no, pero mira, pois digo unha cousa. Que non había chamadas, que non hai votos, que era todo unha broma. Daquela quedo, daquela quedo. Bueno... Que foi un aprobadiño raspado, digamos, Pili. Un aplauso, sí. Ti queres, como dixen antes, a que corto o bacallao? Un ben. Un ben pelado. Non, pelado non. O próximo programa facemos estudio un poquinho máis. Un 7,5. Non, tanto non. 7,5 non é unha nota que a mi gustaba. Xa chegamos a matrícula. Un 7,5. Quedaba. Súbense que... Bueno, pois mira, digo xa unha cousa. Eu creo que vou a vir mañán, non o sei, pero... Como está a dúbida aí, a xente, se o quere saber mellor, que poñan a galega, que deixan vivan as tardes para ver se volvo. Que ainda é, que ainda é, será que ele decida. Non é que veña aquí, que será ele o que decida sí ou non. Que poñan a galega para ver se estou. Pois o mellor terás que vir, porque nos abrimos a casa para que veñas. Entón seremos nos o que decidamos. Non podes chegarte aquí e dicir se veño ou non veño.